Boa tarde, preséntome, eu son Miguel González Pereira, coordinador do grao en Xestión Cultural. Vale, vou vos presentar este grao, este é un grao novo, porque de feito comenzou a súa implantación o curso pasado. Non sei se algún de vos sabedes del, da súa existencia, non? A ver, este é un grao que require certa publicidade e difusión porque o seu nome é moi transparente, porque realmente é un título pensado en formar profesionais da xestión cultural. O perfil de xestor cultural é un perfil profesional, de feito ten un código específico no que na listaxe de profesións, pero sobre todo entre a xente nova, pois é un sector profesional descoñecido, ou que moita xente non sabe en que consiste. Entón, nesse sentido, vou vos presentar este grau e despois preguntademe o que queredes, vale? Entón, se trata de un grau único, no sentido de que un grau único no Sistema Universitario de Galicia, e tamén un grau único en todo o que é a zona noroeste do Estado, porque de feito só hai títulos de xestión cultural en Andalucía e en Cataluña. En sentido, é sin dúbida un ámbito académico que, bueno, probablemente acabará implantándose en outras universidades, pero neste momento a única oferta que hai no Sistema Universitario Galego é a que se oferta na Universidade de Santiago, no campus de Lugo, e incluso pois non ides a topar un título equivalente pois nin en Asturias, nin en Castela e León, nin demais. De acordo? Falo aí que é un sector emerxente, pois un pouco por o que vos decía, porque este é un sector que moitas veces é descoñecido, pero sin dúbida o que é a xestión dos produtos culturais é algo pois que está crecendo. Hai moitas previsións, datos estadísticos, bueno, hoxe en día sabemos que as previsións macroeconómicas e demais moitas veces non sirven para nada, pero a previsión moitas veces da Unión Europea é que este é un dos sectores profesionais que nos próximos 20 anos ten que multiplicar a súa, porque no novo mundo, pois a idea de que sempre sea preciso a mellor outros traballos pois que poderán ser realizados do ámbito automatizado das máquinas, pero que sempre fará falta persoas que teñan coñecementos culturais, humanísticos e que se sean capaces de poñer en valor, difundiros e demais. Digamos que un ámbito, un título, como ides ver, pois, orientado a profesionalización, temos prácticas obrigatorias, convenios con distintas empresas e institucións, entón, bueno, esa é unha cuestión que me interesa sinalaros. Por que decimos que é un grau único? Pois eso, porque é un grau único implantado no curso 2021-2022, este curso é o segundo ano de implantación, única no Sistema Universitario Galego, e un grau único tamén por seu carácter transversal. Na seguinte diapositiva os vou mostrar o que é o plan de estudios, que creo que é a mellor forma de ilustrar ese carácter transversal. Pero xa podes pensar, e aquí que se estudia? Pois se estudian materias relacionadas co que son as materias da rama de humanidades. Sospeito que na medida en que escollestes pois estar nesta sala, pois probablemente teñades o mellor, estades facendo un bachillerato de humanidades ou de artes, pero realmente é un título que pode ser cursado, que está pensado para que o curse tanto persoas que están no bachillerato de humanidades, como no bachillerato de artes, como no bachillerato de ciencias sociais. Porque esa, digamos que xestión cultural ten esa doble vertiente. Hai xente, por exemplo, que ve a palabra xestión e de humanidades e pensa isto non vai conmigo. E hai xente que o mellor que do ámbito das ciencias sociais ve xestión cultural, ve que se imparte na Facultade de Humanidades e pensa, isto é humanidades. Non é humanidades no sentido tradicional, hai cuestións de xestión. Entón, digamos que hai tres patas fundamentais no que son as áreas de coñecemento das materias e tamén no que ten que ver co profesorado. Que se impartindo este grau estamos profesores de áreas máis humanísticas, é dicir, de historia, de filosofía, de antropoloxía, de lingüística, como no meu caso, de historia de arte. Pero temos tamén profesores da área de comunicación e de comunicación audiovisual, porque imos ver unha das patas deste grau é, digamos, que adquirir coñecementos para ser capaces de difundir os contidos culturais no mundo, digamos, que da difusión digital. E tamén temos profesorado de materias das áreas de ADE, da Facultade, digamos, que de Administración de Empresas, porque temos materias relacionadas co que é a parte económica da xestión cultural. Porque para ser un xestor cultural hai que ter coñecementos culturais, fai falta ter coñecementos relacionados co que é arte, co que é historia, co que é a literatura, pero non estamos falando de ser un erudito en literatura, ni en arte, ni en filosofía. Estamos falando de formarse para ser capaces de coñecer as grandes tendencias do que é os movimentos culturais e ser capaces de poñelo en valor. E sobre todo de poñer en valor nas sociedades actuais. Entón temos as tres patas, digamos que de materias relacionadas con ámbitos humanísticos, pero cun enfoque non tradicional, non de pura erudición, materias relacionadas co que é a comunicación, e materias relacionadas co que é o ámbito das ciencias empresariais xurídicas. Por exemplo, para ser un xestor cultural, pois fai falta ter un certo coñecemento de cuestións como, por exemplo, pois son os dereitos de autor, ou que poda ser a libertade de creación. Entón temos, por exemplo, unha materia que se chama Marco Legislativo da Xestión Cultural. De acordo?
Entón, bueno, unha tamén das perfis, cando diseñamos este título, é que tivese moita presencia todo o que é a digitalización de contidos culturais. Insisto, adquiriredes coñecementos culturais, pero a idea é ser capaces de transformar eses contidos culturais en soportes digitais, porque hoxe en día, no que a difusión deses contidos é necesario. Ofertas en dúas modalidades, a presencial e semipresencial. Polo vosso perfil, por vosa idade, entendo que o ideal sería pois, que cursade na modalidade presencial, porque estudiar na universidade tamén ten ese proceso de socialización e demais, de coñecer xente, pero, bueno, na última diapositiva os comentarei un pouco que consiste eso da docencia semipresencial, por si alguén de vos ou coñecedes alguén que pudiera estar interesado no título, pero pois tivese ou dificultades ou non desexase instalarse no que é na Universidade de Santiago no campus de Lugo. Esa vocación procedente que se asinalaba, vimos verá nas prácticas obrigatorias. Entón, cando falamos de ese sector emerxente, pois ten que ver con esa idea de que é un ámbito que está crecendo porque se trata de formar persoas que teñan unha formación humanística, é dicir, que para ser un sector cultural fai falta ter coñecementos de historia, de filosofía, de antropoloxía, de literatura, pero, insisto, non un sentido, digamos, que de acumular información, sino de ser capaces de comprender o que son as grandes tendencias, as grandes liñas de evolución do pensamento neses distintos ámbitos. Por outro lado, está aberto o que o ámbito das tecnoloxías, o que as TIC, o que, digamos, que a difusión deses contidos no ámbito pues, de hoxe en día, o mundo da rede. Está aberto, digamos, que esa idea profesionalizante, porque, como vos decía, hai prácticas obrigatorias. Claro, cando se trata de plantexar este sector, este perfil de sector cultural, probablemente entre vos, a mellor non sabedes que é un sector cultural, pero en todos os concellos, en todas as diputacións, hai o que hoxe en día se chaman técnicos de cultura, que realmente é xente pois, que ten unha formación de historia, de unha carreira de humanidades, pero que non ten unha formación específica neste perfil profesional. Entón, o sentido deste título é formar esas persoas, por exemplo, que hoxe en día están traballando nas institucións, en todo que os técnicos culturais, aqueles que organizan pois, todo tipo de ferias, concertos, todo tipo de festas por parte das institucións. Pero eso, en toda esa parte institucional, é tamén todo o que é o sector privado. Quer dicir, que é un sector cultural? Pois un sector cultural é a persoa que, por exemplo, traballa no ámbito dos libros pois, en cuestións editoriais. É a persoa que traballa en museos. É a persoa que traballa no ámbito das artes escénicas, organizando pois, calquera tipo de espectáculo escénico no ámbito audiovisual. Quer dizer, insisto, é un termo que quizás descoñezades, pero coñecedes a súa función. Cando asistides a un concerto, cando ides a unha obra de teatro, cando digamos que estades atentos ás novedades editoriais, detrás hai xente que son sectores culturais. É dicir, é xente que xestiona, que intenta poñer en valor, que intenta crear riqueza, tanto económica como social e cultural, manexando contidos de carácter cultural. É dicir, non se gestionan bens de produción, materias primas, sino que o que se gestiona son produtos culturais. De acordo, entón, é un ámbito, pois, eso, profesional claro, cando se di, ten saídas tan claras como que, como poñemos aí, pois no sistema público de emprego hai un código específico para o que é un sector cultural. Hai moita xente traballando na xestión cultural, o que pasa é que hasta ahora non había un título, digamos, que específico para formar ese perfil. De feito, cando falamos desa modalidade semipresencial, que, insisto, probablemente para vos non é o máis interesante, pero nesa modalidade semipresencial o que temos é moita xente que xa está traballando no ámbito da xestión cultural, é que pois, colla a modalidade semipresencial porque xa está traballando. Temos xente que traballa, por exemplo, no ámbito audiovisual, desde o coordinador do Cine Europa en Santiago, que é alumno deste curso, xente que traballa en empresas que organizan ferias de artesanías e que está cursando como modalidade semipresencial, porque xa están traballando no ámbito cultural. Para vos, probablemente, insisto, sexa máis interesante pensar en, bueno, na modalidade presencial. De acordo? Entón, este é un sector profesional claro, ben perfilado, que hasta ahora o que non tiña era pois, un título profesional que formara co que poden ser as demandas. Ahora de diseñar ese título contamos con unha comisión asesora externa na que formaban parte pois, un membro da Consellería de Cultura Galega, persoas, digamos, que da rede museística, que nos asesoraron acerca do que consideraban eles que era o importante que tiña que saber unha persoa que se podía dedicar a isto. De acordo? Entón, bueno, paso a presentaros un pouco o plan de estudio para que vexades que toda esta pravería se concreta nunha serie de materias que intentan articular eso. Aí está esa idea dos perfis profesionais, desde o que pode ser no ámbito das institucións, pero calquera cuestión pode ser capaz de crear políticas culturais, diseñar políticas culturais, avaliar políticas culturais, organizar todo tipo de proxectos culturais, organizar eventos. De acordo? Para que non nos colla o tempo, plan de estudios, primeiro curso, materias básicas. Pois tedes materias como antropoloxía cultural, ides ver que hai moitas materias que teñen a palabra patrimonio, porque a idea é
traballar co que o cultural como patrimonio, como algo que ten valor e que temos que reivindicar o seu valor. Entón, tedes de materias como, por exemplo, antropoloxía cultural, unha materia de patrimonio arqueolóxico, tedes, sae no primeiro curso unha materia de economía da cultura, porque, como decía aí Zapata, de que non se trata únicamente de adquirir coñecementos sobre o que son estes ámbitos da cultura, sino ser capaces de coñecer os aspectos do que é a economía da cultura. Se iso desde humanidades, podes pensar, entón vai haber moitas matemáticas? Non, non hai matemáticas. Non hai matemáticas máis alá das básicas, que é dicir, en economía cultural que se fala, pois eso, das estadísticas, do que supón, digamos, que o sector cultural, dos grandes, digamos, que aspectos da riqueza do sector cultural e demais, de acordo? Hai algún aspectos, digamos, que matemáticas básicas, pero non ides ter que facer integrais, aquilo que, digamos, que xa non recordo, que non me gustaba, pero de collín, non ten ese carácter, de acordo? Tedes, por exemplo, xa desde primeiro, pois unha materia como poboación, territorio e paisaxe, que é unha idea tamén que está atente en moitas materias, a idea da cultura como algo que sirve para a dinamización, digamos que a sostenibilidade do territorio. Tedes xa desde primeiro unha materia de TIC aplicada aos procesos de comunicación cultural, xa de primeiro unha materia pois, relacionada co que son esas ferramentas das TIC. Tedes tamén materias relacionadas coas linguas, con un carácter, digamos, que profesionalizante, é dicir, non ides ter gramática do español e galego, sino que se trata de ser capaces de crear textos que sean eficaces no ámbito da xestión cultural. En segundo, pois, por exemplo, en filosofía, pois non hai unha materia de filosofía, pero esta materia de crítica de cultura é unha materia, digamos, que reflexiona filosóficamente sobre o que é a cultura ao longo do tempo e como son as grandes tendencias na actualidade do que se entende o fenómeno cultural. Mundo moderno, pois non é unha historia, digamos, que o sentido tradicional, sino se trata de coñecer o que son os grandes aspectos que configuran o que é a modernidade. Patrimonio literario, esa idea da literatura como patrimonio. Digitalización de arquivos e bibliotecas, un dos ámbitos do sector cultural, por exemplo, pode ser traballar en bibliotecas, en arquivos, pois orientado a esa idea da digitalización dos recursos. Industrias culturais e creativas, que é unha materia que digamos que fai un recorrido porque son esos grandes industrias da cultura, desde o audiovisual, o musical, o escénico, o literario. Unha materia, por exemplo, desas que vos decía relacionadas coas patas do que é a economía, planificación estratégica e marketing de produtos culturais. Vale, teño coñecementos sobre arte, sobre antropoloxía, sobre arqueoloxía, pero o que me interesa como sector cultural é ser capaz de vendelo, ser capaz de crear produtos atractivos. Vos decía antes, marco legal para a xestión cultural, é preciso ter un mínimo coñecemento, non ides ter que especializaros en dereito, pero si as queres aspectos da legislación que inciden no ámbito do sector cultural. De acordo? Patrimonio artístico, pois todo o que ten que ver con a historia de arte, pero orientado como patrimonio. Tecnoloxías digitais para a xestión cultural, pois é unha materia impartida por xente das áreas de electrónica e computación, non ide ser especialista, non vou venderos unha moto, non ide ser, entón isto é como se fai enxeñería informática, non, pero se trata de coñecer as bases, sobre todo onde atopar, digamos, que a información para ser capaces de crear pois produtos no ámbito digital para a xestión cultural. Patrimonio e identidade cultural, políticas culturais, comunicación, análise do espectáculo, non imos ir unha por unha. Tedes despois unha serie de optativas, por exemplo, quero incidir nesta análise de datos para a xestión cultural. Esta comisión asesora nos decía, un sector cultural ten que ser capaz de manexar datos cuantitativamente, porque todo o que é o Big Data hoxe en día, para captar, digamos, pensamos en poñela como obligatoria, porque nos decían o mellor e tal, pero claro, eso mellor facía que persoas que se san máis de humanidades ou de artes, porque a mellor nesa materia sí que é preciso máis un análisis cuantitativo, decimos poñela como optativa, de maneira que non sexa un filtro para que alguén que vote nunha materia máis cuantitativa que non se capaz de superarla, é unha optativa, que así as cursades, cando estes aí, decidides en que medida vos interesa ou non, xa estades aterrades ali, sabedes o que é o título e xa podes ter. O último ano, turismo. O turismo cultural é un aspecto fundamental do que é a xestión cultural. Que dice, cando alguén a veces me di, entón, a xestión cultural en que consiste? Pois eu digo, en Galicia, que é bastante fácil de entender o que é o sector cultural. Detrás de algo como o Xacobeo, é xestión cultural pura e dura. E sabemos o que é o peso do Xacobeo no desenvolvemento do territorio, no que é o turismo cultural. Entón, por exemplo, esta é unha materia que recolle esa idea de como a cultura é, digamos, que un elemento fundamental para vertebrar o territorio, para dinamizar determinados espacios xeográficos. Cibercultura, redes sociais e audiencias activas, pois é unha materia desas que vos decía de comunicación. Se trata de ser capaces de entender como funciona a captación de audiencias no ámbito na rede. Despois me preguntades o que querades, museos, centros de interpretación e exposicións. Hai unha materia como historia das mulleres ou xénero que quisimos poñer como materia obligatoria. Hai partidas externas obrigatorias e unhas optativas, por exemplo, o Camiño de Santiago e Historia de Cultura, como decía antes, o Camiño de Santiago é un exemplo claro do que é a xestión cultural. De acordo?
Paisaxes culturais é un concepto, non sei se vos soa, pero digamos que moi de moda nos últimos anos, nesa idea, digamos, que de entender a paisaxe, integrar, digamos, dentro do fenómeno cultural. Xa, deixando o plano de estudios para rematar, pois como este é un título novo, a hora de establecer esta memoria, na liña do que se sinala que debe ser as tendencias dos títulos, establecemos na memoria que a variación continua de todas as asignaturas ten que ter un peso mínimo un 40%, e que o peso máximo do exame un 40%. Quere decir que non ides topar ninguna asignatura na que a variación se faga cun exame final, ninguna. Porque despois, cando revisamos os programas, eso non pode ser. Entón, hai materias de feito que establecen a variación continua un 80-90%, de forma que o alumnado non ten que facer o exame, que pode sacar unha nota alta sin facer o examen, pero en aquel caso que dice atoparéis que en ninguna materia vai ser posible que a variación continua teña un peso menor a un 40%, a maioría teñen máis dun 40%. Por último, quizás isto vos interesa menos, insisto, pero bueno, lo comento, a modalidade semipresencial consiste en unha modalidade de docencia na que a efectos prácticos o alumnado só ten que ir á facultade para facer os exames. É dicir, hai unha sesión semanal de clases, pero que se transmite por streaming, o facemos con MS Teams, con Office 365, con a ferramenta Office 365, que todo o persoal da UCC dispoñemos del. Entón, o tempo que se imparte nunha aula estáse transmitindo sincronamente, se pode seguir todo aquel que o quera, pode seguirlo, digamos, que a través da súa casa, estea onde estea. Entón, bueno, unha combinación entre actividades presenciais, no sentido desa actividade presencial na aula, que sirve pois para contactar co profesor, sincronamente, é dicir, no momento de conectarse co profesor, e que o profesor decide, pois, se o fai para facer unha síntese respecto máis comprensión da materia, ou resolver dúbidas, o que sexa, pero que a caso non obriga a estar físicamente na aula, porque se transmite sincronamente, de acordo? Entón, o único que hai que facer é estar, para os exames, sí, hai que facelos presencialmente no calendario establecido nas aulas fixadas. E iso era máis ou menos o que vos quería contar, non sei se as preguntas as facemos conjuntamente ao final, non? Vale, pois gracias, despois vos... Muy buenas. Es un placer teneros enfrente otra vez. El mundo ha cambiado. La última vez que hice esto en presencial no había una pandemia, el teletrabajo era una utopía, las videoconferencias era algo que hacía a la gente extraña, entonces pues todo ha cambiado. Lo otro que ha cambiado, no sé si conocéis ChatGPT, pero realmente las empresas y la tecnología está cambiando el mundo y está haciendo que todo cada vez sea más digital. Hoy en día podemos pedirle a una inteligencia artificial que nos recoja información, nos haga un resumen, nos escriba un tweet y además después pues prepare una presentación. Las empresas tienen que adaptarse a eso y el mundo real tiene que adaptarse a eso. La inteligencia artificial está para quedarse y está claro que la inteligencia artificial funciona mejor si realmente tu empresa está preparada, sabes lo que hace, sabes lo que no hace y además eres capaz de organizar tu información interna para que lo hagan. Cuando nosotros diseñamos el plan del grado en gestión digital de información y comunicación, pensábamos en eso. Y ahí en ese cuadrante intenté poner las 4 áreas que están cambiando el mundo y que están cambiando las empresas. Arriba a la izquierda está la comunicación. Las empresas más vale que sean capaces de comunicar con sus clientes de manera eficaz, porque si no se van a quedar atrás. Conocéis a las empresas que mejor utilizan las redes sociales y a las que las utilizan mal no las conocéis bien. Ahí abajo está, casi no se ve, está la tecnología. Está claro que las nuevas tecnologías están afectando a cómo funcionan las empresas. Más vale que las empresas conozcan qué tecnologías tienen disponibles para ser capaces de trabajar con ello y hacer que mejoren su funcionamiento. Allí a la derecha no se ve nada, pero está técnicas de análisis, no me sé mi propia presentación, técnicas de análisis. No solo llega con usar la tecnología, hay que saber usarla, hay que saber qué se puede hacer, cómo se puede analizar la información y cómo se puede
obtener nueva información a partir de la que ya tenemos, y arriba a la derecha está la gestión de la información, en la que realmente pues, para que todos esos 3 cuadrantes funcionen, más vale que tengamos la información bien organizada. Ya hay bastantes profesiones definidas en ese cuadrante. Arriba está el Community Manager, la persona que conoce la comunicación y conoce la información de la empresa y es capaz de publicarla. A la derecha, a la izquierda está el productor de contenidos digitales, quien sabe usar la tecnología para comunicar mejor lo que hay que comunicar. A la derecha está la gente de análisis de negocio, conoce la información de la empresa, conoce las técnicas de análisis, son capaces de analizar la información de la empresa. Y abajo estamos los informáticos, los ingenieros de datos, que son capaces de procesar la información, y los científicos de datos, que son capaces de decidir qué cosas hay que hacer. Nosotros apuntamos ahí al medio. Creemos que realmente se va a necesitar en las empresas, y se necesita en las empresas, gente que conoce todas estas tecnologías, gente que sabe hacer un poco todas estas cosas, no es experto en ninguna de ellas, pero sí que sabe que se pueden hacer con ellas, de manera que sea el engranaje que pone a funcionar una empresa en la que están todas esas personas, ¿no? Que no es un community manager, pero sabe qué es el community manager y puede explicarle al community manager lo que tiene que hacer, que no sabe hacer ciencia de datos, pero sí que sabe lo que pueden conseguir, con lo cual es capaz de decirle lo que tienen que conseguir, que sabe cómo funciona el negocio y cómo habría que organizar la información del negocio para que el analista obtenga la mejor información, y que sabe cómo quiere comunicar y que sea capaz de decirle al productor de contenidos digitales cómo hacerlo. Este título está definido así porque está claro que la transformación digital está con nosotros. En 2019 nadie me creía, en 2023 está claro que las empresas van a lo digital, que las empresas tienen a sus personas teletrabajando, que las empresas ni siquiera tienen a sus personas en su misma ciudad, sino que contratan por todo el mundo. Y entonces pues la transformación digital está aquí, y la empresa que no la haga no va a funcionar. Pero las empresas también nos dicen, por un lado, que se necesita formación técnica para hacer estas cosas, eso está claro, pero por otro lado que se necesita formación humanística. No necesitan ingenieros informáticos, sí los necesitan. No solo necesitan ingenieros informáticos, sino que necesitan personas que sean capaces de pensar, y que sean capaces de tomar decisiones, y que sean capaces de hacer razonamiento crítico. El problema del ingeniero informático es que es muy bueno técnicamente, pero no les enseñan a pensar y no les enseñan a tomar las decisiones, ¿no? Entonces, se necesitan contenidos multidisciplinares, como pongo ahí: gestión documental, gestión de contenidos digitales, algo de data science y de big data, y también pues ciencias sociales y humanidades. Esta titulación realmente surge de la vieja información y documentación, que surge de la vieja biblioteconomía. Todas las titulaciones de este estilo en España están cambiando, y están cambiando a este tipo de gestión digital, y bueno, pues somos la única en el norte y noroeste de España que lo está haciendo. Lo más cercano parecido a esto está en Madrid, en la Carlos III, o en Murcia, en la Universidad de Murcia. ¿Qué se supone que hace una persona que estudia nuestra titulación? El de arriba es lo novedoso, es gestionar los contenidos digitales de las empresas. Esto es muy grande, ¿no? Pero es análisis y gestión de datos, crear contenidos editoriales, hacer marketing digital, y luego pues el community management, el social management y el content management. Y la parte de abajo son las salidas tradicionales, lo que se hacía en esta titulación de toda la vida, ¿no? Trabajar en centros de documentación de editoriales, de medios de comunicación, de periódicos, de televisión, trabajar en archivos y trabajar en bibliotecas. Los colores son terribles en este proyector, pero ¿qué le vamos a hacer? Tenemos organizados las asignaturas en 4 bloques: uno de conocimientos fundamentales, en el que damos esa formación humanística; uno de información y documentación, en el que damos los contenidos tradicionales de la titulación; uno de conocimientos complementarios, donde están todos los talleres que se hacen en la titulación; y finalmente hemos puesto tecnologías de información de manera transversal, porque no solo hemos añadido muchas materias que tienen que ver con la tecnología de la información, sino que también hemos modificado las materias que existían para añadirle esas tecnologías. Y una persona puede titularse con una de estas 2 menciones, una que se llama mención en biblioteconomía archivística, que está orientada a la gente que le gustaba la salida tradicional de la titulación, que es trabajar en centros de documentación de medios de comunicación, trabajar en bibliotecas o trabajar en archivos; y una un poco más moderna, que es la mención en información para ciencia y tecnología, donde tenemos pues donde están las materias relacionadas con tecnología.
No os voy a contar el plan de estudios en detalle porque me pasaría de tiempo, pero ahí sí que intenté sacar una nube de palabras con los contenidos de las materias, ¿no? Veis que los conocimientos fundamentales, lo central es la información, mientras que en el módulo de información y documentación el núcleo es la gestión de archivos, la gestión de conocimiento. En el módulo de tecnologías de información el núcleo son los datos. Y en el conocimientos complementarios ya es mucho más variado, con cosas como herramientas, conocimientos jurídicos, divulgación, investigación, bueno, pues temas complementarios. El primer curso, como todos los primeros cursos, es bastante genérico. Veis a la izquierda que hay materias de conocimientos fundamentales como sociología, historia, mundo contemporáneo y sistema de conocimiento. Materias claras de información y documentación como fundamentos, fuentes de información y organización del conocimiento, pero veis que abajo ya hay 3 materias que son claramente de informática, de TIC, ¿no? Informática para tratar y gestionar información, un poco de estadística y un poco de sistemas de información. Segundo es mucho más orientado a la rama clásica, veis que hay muchas materias de información y documentación, archivística, biblioteca, gestión de información digital. Hay talleres, hay aspectos jurídicos, aunque siga habiendo materias de informática ahí abajo. En tercero entra la optatividad, entonces las materias obligatorias están en el bloque de información y documentación, gestión electrónica de documentos, gestión industria cultural, etc. Y cuarto es muy cortito en materias obligatorias porque tiene el TFG y las prácticas externas y talleres. Y luego en la optatividad es muy fácil montar una titulación muy clásica, eligiendo materias de las de arriba, planificación de archivos, planificación de bibliotecas, incluso hay museología, historia de las instituciones, o una titulación muy técnica, eligiendo materias de las de abajo. Fijaros que hay lenguajes de programación, hay ciberseguridad, hay minería de datos, hay diseño y gestión de sitios web, con lo cual es fácil, con la optatividad, orientarla más hacia la tecnología, orientarla más hacia la biblioteconomía. Para obtener una mención, lo único necesario es cursar 4 materias seleccionadas, las 4 que tenéis arriba para biblioteconomía, las 4 de abajo para ciencia y tecnología. Y como veis, buscamos gente, o creemos que este título puede interesar a gente con 2 perfiles, ¿no? Personas interesadas en humanidades porque realmente en las empresas van a necesitar gente capaz de hacer esas cosas, que sea capaz de analizar y hacer razonamiento crítico, de tener pensamiento creativo, de adaptarse a los cambios en el entorno, realizar aprendizaje autónomo. Esas son habilidades valoradas en las empresas que no se enseñan en las titulaciones de ingeniería. Y sobre todo, personas interesadas en nuevas tecnologías, pero que meterse en una informática o en ciencia de datos pues les tira para atrás. Hay muchas nuevas tecnologías en la titulación, se utilizan para muchas cosas, pero no llegamos nunca al nivel de una ingeniería, pero sí que damos una formación que hace que podáis hablar con un ingeniero informático, decirle lo que tiene que hacer y cuando os conteste entender lo que os está diciendo. Se imparte en Ferrol, en la Facultad de Humanidades y Documentación. Es un edificio precioso, es muy cómodo, está actualizado, es muy moderno. De hecho, fuimos unos de los pocos que dimos clase que durante la pandemia se dieron todas las materias porque nos preparamos rápido para tener aulas preparadas con cámaras web y que pudieran impartir por internet. Hay salas de ordenadores, ya no se utilizan porque, bueno, pues porque la gente ya se compra portátiles y prefiere trabajar con portátiles antes que meterse apiñados en una sala de ordenadores, pero está pues moderno, cómodo y muy funcional. Os puse ahí los enlaces para llegar a la información, creo que somos fáciles de encontrar y os puse mi dirección de correo y mi teléfono por si tenéis alguna duda, pues no dudéis en llamarme, preguntarme y yo os cuento lo que necesitéis. Y por mi parte nada más. Muchas gracias.
Bueno, buenas tardes. Yo soy Javier Barcia, soy profesor en la Facultad de Filosofía y hasta el curso pasado he sido vicedecano de la misma. Hoy estoy aquí, como sabéis, para ofertaros algo de información relevante sobre el grado de Filosofía, que igual que los otros dos grados que me han precedido, es un grado singular. Esto quiere decir que es la única titulación de filosofía que se imparte en todo el sistema universitario gallego. En concreto, estamos, como sabéis, en la Universidad de Santiago de Compostela, en el centro histórico, por tanto, de la ciudad de Santiago de Compostela. Bueno, para trasladaros toda la información relativa a este título, el equipo directivo del centro hemos preparado con cariño un vídeo documental, un vídeo, digamos, muy modesto y autoproducido, pero que, ciñéndonos esos 15-20 minutos que amablemente la organización nos ha destinado, pues en ese vídeo que podáis ver y comprobar todos esos elementos, digamos, estructurales de nuestro título. Plan de estudios, perfil, digamos, de ingreso y sistema de acceso al mismo, las áreas de conocimiento que constituyen nuestra titulación de grado de filosofía y, por supuesto, los valores, digamos, y defensa de reflexión crítica de la que hacemos gala constantemente. ¿Vale? Por tanto, si os parece, en vez de aburriros yo en este sistema con mi oratoria, doy paso al vídeo y posteriormente podemos debatir sobre todo aquello que os haya suscitado interés, dudas o que sencillamente queráis aclarar. Vale, venga, vamos allá. Facultade de Filosofía, seguro que os que estades a ver isto porque sentides unha certa vocación polas humanidades en xeral, pola filosofía en particular. Por iso, permitídeme, sen máis preámbulos, compartir convosco un breve vídeo que nos lembre algúns dos valores fundamentais da filosofía. La filosofía nos ayuda a reflexionar, a cuestionar, a eliminar dogmas y prejuicios, a pensar críticamente, a construir un discurso coherente, a ser libres, responsables, justos, a luchar por nuestra felicidad y la de los demás. Tanto Gandhi como Martin Luther King reconocieron que Sócrates fue una gran inspiración para ellos. Los derechos humanos se basan en la idea del filósofo Kant. Un sabio dijo eso de que somos como enanos a los hombros de gigantes, pues gracias a los pensadores de ayer podemos ver más y más lejos que ellos, porque somos levantados por su gran altura, porque partimos de la base que nos dejaron. Si estás de acuerdo conmigo, ¿no crees que es un error disminuir el peso de la filosofía en el plan de estudios? Atoparás estes valores na Facultade de Filosofía e nas súas titulacións, tanto de grau como de máster e doutoramento. A Facultade de Filosofía atópase situada no conocido campus histórico, un enclave privilexiado na zona bella de Compostela. Ocupa en exclusiva todo o edificio da Praza de Mozarelos, un edificio recentemente renovado que ofrece un adecuado equipamento tecnolóxico para o desenvolvemento das actividades docentes e de investigación, así como espazos para o alumnado, que pronto estarás plenamente integrado na activa vida estudiantil da cidade. O grau de filosofía, que conta cunha taxa de éxito superior ao 85% e unha titulación con excelente equilibrio entre o número de estudantes por docente, seguimos recibindo cada ano alrededor duns 75 alumnos, que nos permitirá dispoñer dunha atención bastante individualizada no voso proceso de aprendizaxe e contar cunha accesibilidade ao profesorado moito máis sinxela que nas titulacións absolutamente masificadas. Podedes consultar cos mesmos todos os datos sobre a calidad do centro e as súas titulacións. O importante agora non son as estatísticas, senón recoller e reconocer a valente inclinación cara a filosofía. Mesmo estamos seguros, a pesar das dificultades e dúbidas que vos surgirán fronte a outras carreiras asumidas socialmente como máis populares, dirixímonos a vós que gozades desa singular vocación filosófica e non é senón unha necesidade de preguntarse o que é fundamental das cousas, tentar comprender mellor e máis críticamente o mundo que nos rodea e nos mesmos, máis alotas respostas, os saberes técnicos e científicos proporcionanos. Convidámosvos a que, a pesar das dificultades, persistades na vosa vocación e achiguedesvos a visitar a facultade, a singular biblioteca de libre acceso,
conta con 80 postos de lectura e máis de 8.000 volúmenes e de paso a chegarvos a vosa titulación do grado en Filosofía. O acceso ao grau de Filosofía tan só require superar as probas de acceso universitario, aínda que cada ano contamos con grandes expedientes académicos entre o noso alumnado de ingreso. Non é unha titulación que require unha elevada nota media para o seu acceso. Ademais, en canto ao perfil de ingreso, aínda que se recomenda que a formación do alumno sexa de perfil humanístico, en contra do que comúnmente pode creerse, é tamén absolutamente válido o perfil científico, dado o carácter interdisciplinar do noso plan de estudos que pasamos a describir. O plan de estudos do grau de Filosofía está diseñado para unha formación programada en 4 cursos académicos. Para o seu título teredes que cursar 240 créditos. O primeiro ano está dedicado íntegramente a materias de formación básica. Será un primeiro contacto no que verdadeiramente poderás descubrir o sentido das nosas disciplinas. Ao longo dos 4 anos cursarás moitas destas materias que figuran adscritas 4 áreas de coñecemento que conforman a titulación. Filosofía é a área de coñecemento de maior presencia no plan de estudos, o que contén tanto as diversas materias de historia da filosofía como as materias de filosofía teórica, a teoría do coñecemento e a estética. Tamén son moi interesantes e demandadas polo noso alumnado outras materias desta área, como son filosofía española, a galega, as orientais ou a ecoloxía. Ética e filosofía moral é unha área de coñecemento que se ocupa, entre outras moitas cuestións, de análise dos nosos valores morais. Imparten materias que reflexionan sobre o ben como valor ético que se utiliza en diferentes modos de organización política, fano tanto desde unha perspectiva histórica nunhas materias como analítica noutras. Sen dúbida, analizan críticamente cuestións de gran vixencia social como son a ecoloxía, a bioética, cuestións de xénero e diferentes formas de Estado. Lógica e filosofía da ciencia é unha área de coñecemento que comprende todas aquelas cuestións analíticas relativas ao noso pensamento e discurso, as nosas proposicións lingüísticas en relación á súa verdade. Cursarás materias centradas nas formas de argumentación, a retórica analóxica e as funcións formais do discurso rigoroso e científico, aplicados ademais a temas de gran actualidade como é a inteligencia artificial, a existencia virtual ou o problema de identidade digital. A antropoloxía social é unha área de coñecemento que se ocupa, entre outras cuestións, a análise fundamental dos elementos culturais que foi forxando o ser humano. As religións, os símbolos, o xénero e, sinxeramente, os costumes son elementos de reflexión crítica en todas as súas materias, como a antropoloxía simbólica ou a antropoloxía de xénero, que son asumidas con gran interese demandada polo noso alumnado. Podedes ver vos mesmos unha información moi detallada do programa e a liña docente de toda cada unha das materias que ofrecemos. Unha vez superases estas materias, durante o cuarto curso deberás realizar o traballo de fin de grau, que se permitirá profundar nalgún dos temas que máis te interesou na carreira e mostrar as competencias de análise e crítica que fostes desenvolvendo ao longo destes anos. Isto permitirá-vos, ademais, experimentar se che gusta a investigación en filosofía e avaliar se queres continuar nela. Se é así, a facultade ofrece tamén unha titulación de máster en filosofía e mesmo outra de doutorado. Se o que tedes é unha inclinación non tan investigadora, sino máis ben profesionalizante, a facultade ofrece ao seu alumnado de cuarto curso un programa de prácticas externas a través de acordos de colaboración con diversas institucións culturais e políticas de Galicia, por exemplo, o Parlamento, o Valor do Pobo, a Fundación Granel ou a Fundación Tenzón, entre outras. E falando de prácticas, podemos falar do valor e as saídas profesionais do grau de Filosofía. Estas son dúas cuestións que adoitan entenderse como unha única cuestión, cando en realidade o valor e a utilidade da filosofía van moito máis alá dos oficios máis popularmente recoñecidos polo sistema productivo. Existen innumerables documentos acerca desta cuestión, pero eu convido-vos a gozar dun vídeo que precisamente sobre este tema realizou Daniel Rosende, un exalumno da nosa facultade que é actualmente profesor de filosofía nun instituto en Madrid, e tamén, como podedes ver, é un activo youtuber, porque, entre outras cousas, a filosofía
súas principais saídas profesionais. Obviamente, a profesión de filósofo non é a máis habitual socialmente, por iso transformando considerablemente. De feito, hoxe, a nosa titulación preparanos directa ou indirectamente as profesións tan actuais como profesor de filosofía en institutos, colexios e universidades, tanto públicos como privados, investigación e divulgación, elaboración de obras de temática filosófica financiadas por el sector público y privado en centros de investigación en universidades, gestión cívica, traballo en ONGs, en organizacións comunitarias, xestión cultural, traballos en editoriais, mediadores culturais, gestores de patrimonio cultural en fundacións, asesoría e documentación, traballos de consultoría técnica en funcións culturais, de bioética e de responsabilidade corporativa, colaboración en medios de comunicación, labor de documentación para contidos de más media, labor de comentario crítico para programas de comunicación, especialmente os orientados á difusión cultural. Ademais, a nosa é unha titulación moi usada tamén como complemento doutras titulacións. Nas nosas aulas pasan xornalistas, matemáticos, médicos e abogados, ademais de publicistas e mesmo artistas, que normalmente buscan un soporte fundamental para as súas obras, oficios ou profesións. Como o resto, trátase dunha titulación de grau que habilita a poder presentarvos diferentes tipos e niveis de cuestións, para poder inscribirvos en máster afins as especialidades propias da carreira, en másteres e profesións máis extendidas, como por exemplo en Socioloxía, máster en Deseño e Publicidade, máster en Moda, en Riscos Laborais ou en Recursos Humanos. Debemos superar o tópico da bella imaxe do filósofo, pois os curtistas graduados en filosofía son venerados figuras de xenio. En todo caso, insistir en que hai moitas máis razóns para estudar filosofía máis aló da inmediata profesionalización. Curiosidade, visión fundamental, crítica ou oportunismo, máis de formación sentido ou felicidade e contemplación, son os termos máis repetidos nas nosas enquisas, alumnado recentemente egresado. Moi especialmente gústame apelar a liberdade dos nosos alumnos cando exclaman sinxelamente: eu estudo filosofía porque me gusta. Bueno, hasta aquí agradezco a los compañeros que nos han permitido publicitar un poquito nuestras titulaciones y